Os alumnos de terceiro de primaria do CEIP da Escardia de Vila García mudaron hoxe a súa aula polo parque de Miguel Hernández. Son pouco máis das 10 da mañá, pero nin a hora nin o frío os deteñen. Plantáronse na rúa para arranxar os xardins municipais. Acompañados dun grupo de alumnos do Centro de Educación Especial da Vila e seguindo os consellos do persoal de xardins do concello, os rapaces encargáronse de plantar dúcias de plantas ornamentais. Estivemos aquí plantando flores para que o parque este máis bonito. Facemos un alujero que quepa ben a planta, despois la quitamos de la maceta e la metemos despois. Despois le metemos el abono. Ten que estar un poquinho separada, porque senón se xuntan as raíces. Tens que facer un agujeiro, un burato, despois metes a planta, se van estirando as raíces, van crecendo, tens que regala. Os nenos aí que aprenderon ben a lección, mesmo prometen seguir pendentes das plantas no futuro. Vamos a estar aí atentos a como están. E os mestres contan que con actividades como esta, os rapaces toman conciencia da necesidade de respectar o medio ambiente e, sobre todo, cuidar a contorna na que viven. Levar as actividades fora do colexio, verlos implicados no que é a súa contorna, os nenos eso participan e están encantados e, bueno, e xa estaban dicindo pues, que se fixera máis veces. A iniciativa Plántate na Rúa, impulsada polo Concello, segue agora adiante con novos grupos doutros centros escolares da localidade.